Sempre o que pide a sociedade, o que pide o habitante do rural como do urbano tamén é calidade de vida, eso o entendemos todos. Entón, o que nos transmite a xente coa que falamos no rural é servizos. Entonces, o que necesita o rural de Arteixo é calidade neses servizos, que non seña unha rémora irse a vivir ao rural aquí, non? Que además, como vemos, é precioso e a todos nos gustaría vivir neste rural. No, en principio non lle vexo dificultade por ser de maiores ou menores dimensións. O que si lle vexo que, que o rural neste caso non está atendido como debera. Esos servizos básicos e elementais non existen. Aínda que, certa xente se jacta do tema do lixo, que rescatou o lixo e tal, o lixo no rural, que é esencial, pois non está nin ben atendido, nin hai contedores como os hai no medio urbano, e está, a verdade, que totalmente, é nulo, non?